Pero esta vez cambiamos de continente. Imos a Asia, cambiamos a China. Y esta vez serei eu a entrevistadora, así que continúo. E vou a dar paso aos dous participantes deste faladoiro, que son Xavier García e Ana González Fernández. Vou a dar paso a facer unha pequena presentación do seu currículum. Xavier García, que é moi coñecido por vos, vive actualmente en China dende hai 6 anos xa, e actualmente é profesor de xornalismo na Universidade Renmin de Pequín. Un xornalista galego dunha extensa traxectoria internacional, con máis de 30 anos de experiencia en diferentes rexións do mundo. Foi director das oficinas da Axencia EFE en países de Asia, Latinoamérica, Europa, Oriente Medio e tamén no continente africano. Ademais, foi experto en comunicación multimedia para as Nacións Unidas en África e coordinador de observación electoral para a Organización de Seguridade e Cooperación en Europa, OSCE, en Bosnia e Herzegovina. Foi corresponsal da Televisión de Galicia en Madrid e recibiu, entre outros, os premios de poesía en lingua galega Rosalía de Castro e Domingo Antonio de Andrade. En 2022 publicou o libro China, amenaza ou esperanza, publicado por ACAL en Madrid e traducido xa ao inglés no 2023 pola Royal College en Quebec. E temos con nós tamén a Ana María González Fernández, que traballa dende xa hai 20 anos na Universidade de Estudos Internacionais de Beijing e na Universidade de Comunicación de China, ademais de colaborar con outras universidades, centros e escolas de negocios. É asesora e formadora para profesionais e empresas en comunicación intercultural e protocolo empresarial sino-hispano e negociacións coa China. A súa área de investigación é a comunicación non verbal e a semiótica social. Tamén é traductora, correctora e revisou para diferentes editoriais e axencias de noticias. E poetisa. Así que con nós temos a Xavier García e Ana María González Fernández, que conectamos aquí desde os estudos centrais do IGADI con Beijing. Me escoitades? Sí, hola, bons días. Un placer estar aquí con vos nesta maratón pola galeguidade. Hola, Xavier. Hola, Ana, que tal? Hola, bons días. Hola, Me hola, que escoitades tal? ben? Moi ben, sí. Bueno, pois nada, imos a dar paso a seguir, e para facelo vou a retomar unhas pequenas notas deste primeiro faladoiro que tivemos en Australia, en Sydney, e, bueno, que me pareceu moi interesante porque, bueno, xa era unha pequena mostra do que vai a ser este maratón do día de hoxe, con homes e mulleres, con distintas xeracións, e, bueno, neste punto tan distante daqui da Galiza, ¿no? Como é Australia. Que curioso, e pode ser verdade que haxa máis eucaliptos en Galicia que en Australia. E vou a recoller 3 ideas das que imos a partir e compartir e ademais, bueno, vos sodes ambos dous increíbles comunicadores, así que primeiro que hai varias linguaxes, non? A comunicación non é especial do ser humano, todo ser vivente se comunica, pero sí que as linguas é algo noso, non? Pero hai outras, o sea, os idiomas, pero hai outras linguaxes, como poden ser a música, como pode ser a gastronomía, non? Que mencionaban e que son globais. Como podemos conectar ámbitos, porque sempre se fala da economía, que evidentemente é superimportante, pero que non é exclusiva, non? Como outras áreas poden conectar rexións tan distantes como pode ser neste caso pois Galiza e China. Despois recollín unha frase que dixo un dos participantes, que o que se trata é de progresar, non? Moitas veces asociamos diáspora galega, emigración con constricción, pero, sin embargo, é tamén expansión no bo sentido, o sea, no abrirse, non? No progresar, no continuar. E a outra é que
a sensación de que a morriña é ubicua, non? Da igual onde estés, si estás lexos de alguna maneira de Galiza, parece que sempre hai ese sentido de morriña de algo, ou de alguén, ou de qué, non? Entonces, aí vos plantexo estes tres aspectos que retomo do faladoiro de Sydney, do que acabamos de escoitar, para que comentedes desde o voso punto de vista como podemos conectar, neste caso, esas ideas de China con Galiza. Pareceche ben se empezas ti, Ana? Bueno, vale, moi ben. Home, a morriña sempre, desde logo, está asociada a esa ausencia, pero bueno, eu coido que tamén os chineses son bastante morriñentos, non? Ese botar de menos todo o universo cultural de referencia. E sobre todo porque, aínda que a emigración sexa progreso, ou como queramos velo, a emigración non deixa de ser un fracaso, en certo modo, en certo xeito, non? Entón, ese sentimento de frustración, a morriña non deixa tamén de ser unha clase de frustración, non? Hai un microconto que se titula O emigrante, no que na fronteira lle pregunta algo así, o policía, deixa algo atrás? Oxalá non puidera deixalo, non? Algo así era. Entón, ese sentimento de pérdida, de frustración, de botar de menos, pois creo que na condición de galego, na condición de chinés tamén. Entón, bueno, pois falabas das linguaxes que nos poden vincular. A primeira, creo que sería o coñecemento humano, non? O coñecemento que temos pois dos outros. Neste caso, coido que a visión está un pouco distorsionada, é un pouco pobre, un pouco superficial, entón todos temos unha imaxinería sobre os chineses, igual que os chineses poden ter cara os españois e que proxectan tamén cara os galegos. Non sei que pensas, Xavier, disto. Bueno, eu non estou moi de acordo co concepto de frustración vencellado á emigración, non? A perda sí, está claro, sempre que fas unha decisión vital perdes cousas, non? É igual que cambies de país, cambies de muller ou cambies de traballo, non? Sempre perdemos unha condición inexorable dos humanos, non? Pero eu vexo a máis, bueno, está claro que ten partes de frustración, pero vamos, quizáis a nova emigración e a xente que viaxa ten moito que ver tamén co prazer de viaxar e de coñecer novos mundos, novas culturas, que eso tamén eu creo que é consustancial aos galegos, non? De ver o mundo, coñecer outras culturas, asociado máis a un concepto de recibir, percibir cousas novas e sair adiante nun mundo novo, non? Pero sen frustracións a poder ser, non? Que esa palabra soa bastante mal. Respecto ao resto de cousas que comentaba Marola, falabas da comida. Eu creo que a comida é un básico que conecta os chineses e os galegos de maneira fundamental, non? Os chineses, igual que os galegos, gostalles moito a comida, as grandes comidas, a gastronomía chinesa é formidable, non? Igual que a galega, gostan moito de sentar ao redor dunha mesa durante longas horas, falar coa familia, coas amigos, mentre se comparte a comida, ese prazer é moi semellante, non? Entre os dous. E logo da música que decías tamén pareceme un instrumento moi bo para conectar os povos, non? En China non é moi coñecida a música galega, o mellor tiñamos que facer algo máis para darlle a conocer máis, non? Ter máis concertos. É certo que coa pandemia e todo isto estivo moi complicado de dar concertos en China e que veñeran galegos a China a facer música, pero eso estaría moi ben promovelo máis, porque eu creo que a música galega en China apreciaríase moi ben, non? Tería moito interese. Como credes vos que levades aí xa un tempo no país, supoño que coñeceríades a outros galegos,
hai en distintos, por exemplo, agora estades relacionados co ámbito universitario, pero como credes que se organiza? Non sei se a migración galega no país, se pode decir, pero sí, pois sí, a migración, a diáspora, digo porque moitas veces agora hai moitísimo intercambio que non se pode considerar unha emigración constante, non? Estes intercambios que son de curta duración. Eu penso que ligado ao que acabaste de falar, se podría decir que o concepto de morriña, que ás veces ten esa parte de carencia ou de ausencia ou de frustración que decía Ana, eu penso que me he relacionado tamén por que te querías levar moito máis ou ás veces non levalo. De feito, as diferencias que hai, pois como se vía no caso anterior de Sydney, de varias xeracións, como evidentemente non é as mesmas razóns, ni a mesma situación, nin o mesmo coñecemento do país de destino que se vai, a emigración que se fixo nos anos 70 que se fai agora. Entón, esa diferencia de circunstancias fai que, bueno, que as condicións sean diferentes e a sensación de frustración poda ser máis ou menos manexable, non? Vos que estades aí conversando con vos os chineses, vos dades conta de que sinten curiosidade de que vos que non vindes das principais cidades españolas, que vindes dunha comunidade autónoma que non é tan coñecida como Madrid ou Cataluña, por exemplo, no exterior, de que sintan curiosidade, non? Falabades antes do coñecemento, de que sintan curiosidade por saber e Galicia, iso onde está, que é, que ten, non? Que pensades? Dalle, Ana. Non, bueno, curiosidade por suposto, ademais que é unha característica en xeral dos chineses, hai unha enorme curiosidade. De feito, por exemplo, fai 10 anos pusemos en marcha un programa de inmersións culturais na Galiza e a resposta sempre foi moi boa, tanto de antemán, antes de coñecer o territorio, como despois o regreso. Entón, sempre hai unha gran sorpresa, non? Porque, bueno, é moi diferente a esa imaxe da España do Sur ou da España máis capitalina que teñen. Dende as paisaxes, dende a forma de ser, dende a gastronomía, sempre levan unha imaxe moi positiva. E convírtense, bueno, pois esos chineses que veñen, xeralmente estudiantes que nunca estiveron fora de China, convértense en referidores de Galicia. E os principais elementos pois son o entorno natural, o estilo de vida, ademais de, claro, outros elementos como a gastronomía, que, como decía el, pois son tan compartimos tanto, non? Ese amor pola mesa. Sí, coñecen moito o Camiño de Santiago, non? Hai moitos chineses que fixeron o Camiño de Santiago e iso dalles un punto de referencia coa Galiza, non? Preguntan, sí, non? Porque non saben, por exemplo, que a Galiza é moi verde, moi húmida, que non ten nada que ver coa imaxe que poden ter de España de Andalucía ou de Castela, non? Entón sorpréndese moito cando lles explicas que é moi diferente, non? É moi verde, que temos unha lingua propia, que tamén o saben moitos, pero lles explicas, entranlle moita curiosidade por saber máis, non? E por coñecer Galicia, non? Pero o Camiño de Santiago sí que é un referente fundamental para moitos chineses, non? Moitos o fixeron e o fan. Moi ben. Estou apuntando ideas, non? Temos que utilizar máis a música, promocionar máis esta linguaxe de conexión. E teño outras dúas preguntas que fago, penso que xa máis ou menos para ir finalizando e acorde cos tempos. E é unha relacionada, bueno, co tema de pandemia, se vos pensades, penso que pensastedes a pandemia da COVID-19 aí no país, si vedes que hai moito cambio ou que houbo, por exemplo, menos afluencia de estranxeiros despois da pandemia ou un incremento mellor do medo de cara ao país.
eso por un lado. E por outro, viaxando polo país, atopades non tanto elementos comuns, pero elementos nosos aí, o sea, elementos me refiero a produtos. E a produtos me refiero, pois, a nosa cervexa ou que haxa, pois, xa en restaurantes, non sei se españois, cociña nosa. E despois, si hai galegos coñecidos. Por exemplo, sabedes, coñecedes a figura de Pepe Castedo e que se decía que os chineses que aprendían español tiñan un certo tono galego, sí? Unha entonación en galego. Entón, credes que hai elementos comuns, o sea, comuns, que se haxan coñecidos e ademais produtos que se palpen nosos ali? Sí, xa que falas de Pepe Castedo, eu quería falar del, si xa rematamos, por suposto, porque Pepe Castedo é un símbolo impresionante, non? De Galicia en China, non? Eu unha vez encontreime a un destes que pintan nos parques en Pequín, pintan poemas e fan caligrafía con auga, cun pincel de auga Uns no chan. pincéis enormes, sí. Sí, no chan dos parques, non? Él estaba pintando así poemas, eu empecé a falar con él, e pregunteille que poemas estaba escribindo e iso, e non sei por qué, eu lle dixen que era de Galicia, e me di, ti és da mesma terra que Pepe Castedo. Eu En quedei serio? sí, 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 sí. Empezou a falarme aí medio galego, medio castelán, e contoume que Pepe Castedo deralle clase cando ele era moi novo e aprendeu español con el, non? Pepe Castedo, a verdad que é formidable, non? A súa historia en China, non? E cantos chineses aprenderon español e incluso galego, algúns, con el, non? El foi, para a xente que non o coñece, un republicano de esquerdas, exiliado primeiro en Francia, e que logo marchou a China, non? E ali deu clases de español e foi dos primeiros que deron clases de español na China, non? Falou tamén moito de Galicia, non? De feito, este señor que pintaba no Parque Poemas faloume de Galicia tamén polo que lle contaba a Pepe Castedo, non? É un referente de Galicia en China impresionante, non? E logo temos, agora mesmo, por falar de agora xa, temos a Xulio Ríos, que é un dos maiores expertos en China do mundo, xa non só do Estado español, sino do mundo, non? E o galego Xulio Ríos tamén é un referente actual na China, non? Porque sabe moito, moito e coñece moi ben o país, non? Logo de o que preguntabas de alimentos e tal, que eu facemos na casa unhas ameixas boísimas, porque mercamos aí no mercado unhas ameixas moi parecidas ás galegas, teñen de varios tamaños, e as facemos así a mariñeira, igual que na casa prácticamente, non? E así pásate con moitas cousas, non? As verduras, moitas cousas da comida chinesa lembran a Galicia, a pesar do diferente que pode ser, os picantes e iso, pero hai moita cousa, tamén os cocidos, así, ese tipo de cousas que te lembran de Galicia. Ana, Sí, que opinas? bueno, claro, Castedo e Xulio Ríos. Eu coido que ninguén que, por exemplo, estudia español descoñece a Xulio Ríos. Dende logo é un referente actual de primeira orde. E Castedo tamén, por suposto. En cuanto a produtos galegos como tal que podas mercar, pois non. Coido que Estrella de Galicia sí se pode atopar, sí, pero, bueno, Zara e tal, pero pouco máis. E, bueno, como China son tantas chinas, en todas as súas gastronomías podes atopar algunha concomitancia, non? Máis ben Sí, lonxana, pero, bueno. no, e hai provincias que da paisaxe parecense moito Sí, a Galicia, Hunan, non? por exemplo, sempre se compara, non? Que Galicia sería como Hunan, non? Sí, Guichou tamén. Guichou a min lembroume moitísimo a Galicia, non? As montañas así verdes, cando vas polo campo por aí, non? O campo chinés é todo un mundo, non? E hai moitas partes que sí que se parecen moito a Galicia, tamén a forma de ser, a maneira de vivir, non? Porque tamén hai moita semellanza entre os galegos e os chineses, non? Eu penso que os chineses en xeral son os europeos
O sea, os europeos do sur somos os que máis nos parecemos aos chineses, así como os japoneses máis os alemáns, e os galegos dentro do Estado español quizáis son os que máis se parecen aos chineses, non? Por esa forma un pouco indirecta de falar, nunca te responden exactamente directamente o que queres, non? Esa desconfianza un poquiño que tamén teñen eles, non? Esa importancia da familia, dos maiores, todo eso son cousas que recoñecemos moito na nosa cultura e por eso que os galegos, en xeral, séntese moi ben, séntese na casa en China, a pesar da distancia e da diferencia, que hai grandes diferencias das culturas, non? Pero hai moitas cousas que te recordan a terra, non? Mesmo as castañas, non? En outono en Beijing tes señoras nas rúas vendendo castañas. O mesmo que teño eu aquí, que tiña eu en Vigo, non? O mesmo, é a mesma cousa. E logo tamén, por suposto, a migración, non? Hai moitos chineses que foron do campo ás cidades e deixaron os netos cos avós nas aldeas, no campo, porque non podían ir a traballar con eles. Desos son millóns, non? Os que emigraron nos últimos anos, nas últimas décadas do campo ás cidades, non? Igual que pasou en Galicia, non? E os netos quedaban cos avós na casa do campo, non? Hai moitas semellanzas así que eu non sei, pero sí que é certo que moitos galegos séntense na casa aquí, eu creo. Non sei se andas de acordo, pero sí, respecto o como se organiza a colectividade, hai un grupo de chat de galegos que de feito é moi pouco, a xente fala moi pouco nese grupo, tamén unha cousa quizáis moi galega, non? Porque non ten moita actividade, pero é certo que estamos todos aí, máis ou menos ten máis de 300 ou 400 persoas, e aí estamos conectados, aínda que falemos pouco, como vos galegos, non? Sí, totalmente de acordo ás semellanzas que pode haber, pero eu penso que sería unha ventaxa competitiva se os galegos foran conscientes desas semellanzas para que dunha vez o chinés entre no sistema educativo, para que se estudie máis chinés, para que se fomente o coñecemento intercultural, porque está moi ben, moi folclórico esas semellanzas, pero que se leve á práctica, porque é a base de calquer interacción económica, académica, etcétera. Fomentar ese coñecemento por parte dos galegos pois da lingua e da cultura, non? Eu penso que é unha asignatura aínda pendiente, non? Sí, da lingua sobre todo tamén pareceme básico, non? Porque hai outras comunidades como Cataluña que fomentan moito máis a cuestión da lingua en China concretamente, así como en outros países. Faría falta, sí, en China que fomentar moito máis a lingua, ter algún centro ou algún estudo na Universidade da Lingua Galega, non? Porque os chineses interesan moito as linguas, non? Normalmente son bons para as linguas. Eu creo que gostaríalles moito aprender galego, non? Se fora posible. Pois moitísimas gracias. Eu recollo ese e tamén dixen e confirmei en moitísimas ocasións que penso que debería haber unha promoción moito maior da ensinanza de linguas estranxeiras en xeral e das asiáticas e africanas, que parece que son un mundo como se estuveran noutro planeta, ainda que estén a tampouco tantos kilómetros de diferenza, e hai un medo espectacular polo tópico este de o chinés é a lingua máis difícil do mundo. Bueno, o falan moitos, tampouco vexo eu que sexa tan difícil, hai que coñecer para perder ese medo e saltar esa barreira, e penso que conectando coa idea que se decía dun das personas de Sydney, ¿no? Que decía ese tratar de progresar, ¿no? Ese coñecer para avanzar. E un dos aspectos podería ser precisamente a aprendizaxe do chinés como se fan noutras comunidades en España, como pode facer Cataluña ou Andalucía, ¿no? Incluso ir á idade de secundaria, sí? No ámbito de secundaria para a aprendizaxe destas linguas e perder ese medo, incluso ese pánico ás veces que é completamente subxectivo, ¿no? E promover Bueno, a pois ensinanza do galego, perdoa, por promover a ensinanza do galego na China, eh? Eso está facendo Cataluña co catalán e eu creo que sería moi importante. sí, desde logo. Bueno, pois nada, simplemente darvos as gracias, temos que seguir con este maratón que temos hasta as 8:30, así que son darvos as gracias, sí, animan. Moitísimas gracias pola vosa participación.